Bueno, como montamos o negocio? Isto vende moi atrás. Si remontamos a miña avoa, que foi a que comezou con este negocio de panadería simplemente, estamos falando de hai máis de 90 anos. Como ben sabes, é un negocio familiar que despois da miña avoa levou no meu pai. Meu pai ainda vive, ainda traballa incluso, e despois do meu pai, pois, tocoume a min, non? Nos levamos, digamos, eu coa miña irmá, que somos dous irmáns, somos socios da empresa, levamos 20 anos traballando aquí, recollendo testigo dos meus pais. O que máis me gusta do negocio en Nigrán, por encima de todo, é que eu son de Nigrán. Quizáis cando tes unha época na que estudias, te fas unha carreira, pensas que podes facer a túa vida por outros derroteros, logo te das conta de que tamén te tira o negocio, porque queiras ou non, o ser familiar, levas traballando desde pequeno, teslle cariño. De feito, eu me considero de Nigrán, pois porque nacín en Nigrán, sigo vivindo en Nigrán. O negocio que intento explotar e manter, me interesa facelo en Nigrán. Pois teslle cariño ao concello e tampouco, digamos, teño interese en expandirme a outras zonas, co que teño xa me chega. Nigrán reúne moitísimos atractivos, porque non, nos estamos encantados de seguir vivindo aquí e non queremos outra opción. O comercio local, para min, digamos, é un aspecto que temos que seguir favorecendo, intentando incrementar eses comercios locais que, desgraciadamente, quizás nun momento dado, eu me incluo, estuvemos pasando mal. Estou falando incluso antes da pandemia, porque tamén, digamos, mantemos no noso negocio mantemos unha tenda, que é unha tenda de barrio, unha tenda de aldea, que antes da pandemia pois sufriu bastante baixón. Cando viu a pandemia volveu recuperar un pouco o traballo de antes. É unha pena, non? Creo que ese sentir é un pouco para todos os comercios pequenos de Nigrán, non? Quizás coa pandemia a xente deuse conta que tamén estaban aí e que eran importante telos en conta. Por suposto, desde sempre, o comercio local en Nigrán e calquer pobo do tamaño de Nigrán debería ser un aspecto importantísimo de potenciar, non? Eu son de mercar en Nigrán. E ti, de quen ves sendo?